Bueno, es un futbolista muy vertical. Ten muy bon pé. Pode aportar moltíssimes cousas, non? Un futbolista versátil, entón, pois, tamén o podes utilizar en varias posicións. E pensamos que pode ser un futbolista que nos complemente moi ben, non? E que nos axude a ser mellores de cara á segunda volta. Un rapaz cheo de ilusión e que, insisto, pode aportar moitas cousas ao noso xogo, non? Ao noso xogo ofensivo. A nivel de análisis será do partido de Numancia, a priori un equipo que non se pecha atrás, como non sei que tipo de partido espera. Bueno, temos que ter sempre temos que ter moito cuidado cas transicións e entre un equipo como Numancia, pois casi máis, non temos que estar preparados posicionalmente para as posibles pérdidas para non conceder situacións de igualdade numérica nin inferioridade numérica, non? Un equipo que contragolpea moi ben, con bons xogadores arriba, ten gol, ten calidade e o que espero é iso, non? O partido, pois, que non sexa moi aberto. Quero que os goles deles sexan, se os teñen que marcar, que sexan éxitos plenos deles, non? O sea, equivocarnos pouco, non? Sabemos o que temos que facer, temos as ferramentas para que facer un partido completo, pero despois vamos a depender do noso acerto tamén, non? O acerto do partido vai a definir se o partido vai por onde queremos nós ou non. Pero insisto, non sabemos das súas potencialidades e o que quero é iso, que os goles dos rivais sen acertos plenos dos rivais, non? Que moitas veces non é así. Non son acertos plenos dos rivais, son acertos, pero non son plenos. Temos moito que ver nós neses goles que encaixamos. Igor non? Igor non? Unha ausencia? Non. Non, todo normal. Normal, recuperamos aos sancionados e estamos máis esta semana que a semana pasada. Non vou a comentar posicións, pero sí penso que teremos movimentos. Penso que vamos xa temos un e algunha cousa máis imos facer, non? Porque o último mercado antes, un mercado moi complicado, moi difícil, porque hai pouco donde escoller, non? E cando hai pouco donde escoller, tamén, fichar por fichar tampouco me gusta, non? Pero sí, penso que faremos algo. Tamén vai a depender do que haxe no mercado. Vai a haber movimentos en clubs, que hai xogadores que non están contentos e queren cambiar de club. Entón, pois aí, ese pode ser o noso mercado, non? Pero xa veremos como vai isto. Hai cousas que non se poden predecir, non? Se hai un mes e medio me pregunta se vamos a fichar a Federico, diríache que non. Pero despois aparece Federico e aparecer unhas circunstancias de lesións e o que poderá decir eu hai mes e medio, pois, íbame contradecir agora, non? Entón, pois, non sei o que vai a pasar, pero sí que penso que o máis normal é que veña algún xogador máis.